As esquitas. Libres. Chamanlle castellano son libres. Así que chamamos esquitas. Entón, que come un can ou algo así? Can, os páxaros. Eso que é a placenta? Non. Que rodea o becerro, será? Non sei, se o rodea como carallo é. Aí dentro sí que non sei que misión ten. Este ten que botar unha vaca despois de parir. Claro, Aí está. isto ten que botar. Hai algunhas que non os botan e hai que mediciñalas para que o vayan botando. Despois xa ten quedanlle aí empreñan mal ou non empreñan. As esquitas.